Bon día, o meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio en que pasei meia vida traballando e con esta bella máquina escrevín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, vou deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independencia. Poeta. Galiza. O galego ou é galego portugués ou é galego castelán.